É ben que en Corullón sempre conocín máis a palabra brincallo. Faise con palla, unha vez que mallache. Que eso non me lo dixen, se me olvidou, agora que agora sale a cuenta polo do brincallo. A mellor palla que sale, máis enteiriña, máis larga, máis eso, van a separando os homes, en vez de botala a capelada para levar para o palleiro, van a poñendo aí na parte para facer despois o que se chama o colmo, o que lle chamábamos o colmo. As tardes, cando ya termina todo aquilo, espállano, quitan todas as pallas sobrantes, se queda unha palla recta. Eu a palabra biorto tamén a oín algunhas personas. Hasta incluso eu oín a palabra biorto a veces de facelo con, por exemplo, cortar un trozo de castaño joven, un eso, e outro, e unilos e retorcelos, ou de xesta, non sei se nos facer. O primeiro ano que se fixo en Camalla, estaban ali na iglesia de San Miguel, de delante, estaban intentando, digo, trai, oi, que vos explico, eu vos sei facer. Pois non facer moi, bueno, é fácil, o que non sabe hasta que non aprende, non é tan fácil, porque lle sale mal. Pero, bueno, hai que coller un puñadín, desa palla que vos digo tan da máis maja, partilo máis ou menos a mitad, separar a mitad, e cruzalo, as espigas para arriba, xas, cruzalo así. Dalle aquí unha volta, entonces ir retorcendo desde arriba, metendo aquello que lle doblache entre as outras pallas, e irlo con curiosidade. Eu, como sempre traballo con a mão direita, pois así, o que traballa con a mão izquierda, por outra maneira, pero bueno, digo, ras, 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 ras. Despois metes así, ou outro, ras, ras, hasta que teño brincallo, despois farlle así unhas voltiñas ás dúas piezas, e já quedou brincallo feito. Ya se os guardanse para tal a erva dos praus, para tal o outono que se cosechaba en setembro, a segunda cosecha de erva dos praus, que, moi buena, que era moi buena para darlle despois de comer as ovellas en inverno, o outono se chamaba. Otoño, igual sí, igual ten que ver, porque se al fin e al cabo recoñas en setembro. Esa capa, porque a capa de erva normalmente é por junio. Nos praos, eso traes, botábase nun palleiro, botaban en manizas, botaban en unha barrela para ir dando as caballerías despois no inverno. Porque os invernos entonces eran largos e crudos, máis que ahora. E o outono, pois esa era outra capiña que daba, desde junio a setembro, en setembro cortabas, sacabas aquela capiña e dicía que era moito máis rica para as ovellas e eso. tamén, gañábase e había que sacalo moi bien, moi bien, moi bien, moi bien, e despois tamén se recollían manizas. E o outono era curioso que se ataba, como era máis pequeniña, atábase con dous brincallos. Facía esa maniza con dous brincallos. E a de erva só con un no medio. Pois os brincallos utilizábamos para iso, para atar despois os mollos de cebada, tamén utilizaban os brincallos. Outras veces, cando iban a recoller alcarcer verde que se sembraba para darlle as caballerías, que salía ahora en maio, pois tamén atábalo con un brincallo. Pois é moi bonito facer os brincallos. Estuve xa o primeiro ano da malla enseñando a facer un brincallo. Sáleme ben, eh?